Uns din que hai algo máis alá. Para outros todo o importante está deste lado. Hai quen ve o amor nunha nota musical, nun abrazo ou nunha bagua que recorda unha infancia mergullada no mar. Hai quen di que foi quen de decidir cando e onde ía cambiar o seu destino. E tamén os hai que pensan que iso do destino xa está escrito e pouco máis se pode facer. O que sí parece que todo o mundo ten claro é que o pasado non podemos cambialo e por iso resulta tan fascinante ver como se transforman as mans daqueles que deciden contarnos a súa historia mínima.